Bueno, porque iba a defender el meu diñeiro, e entón, cheguei morda ao Ayuntamiento do Rosal, e ali foi onde eu iba a luchar por os meus cuartos. Resulta que no día 3 de junio me meteron ás 12:15 e dúas multas na mesma hora. Dice que alterando a público, que quería subir tres veces ao Ayuntamiento, alterando o público, querendo subir as vallas do Rosal, que ando con un andador, por desgracia, estou enferme, ando con un andador, todo onde eu miro, non? E que non me, unhas multas tontas, que eu non me viso culpable, porque ás 12:15, que no mismo minuto dúas multas, iso só a lumbrera, non? Tiña que ser para saltar as vallas e querer entrar tres veces ao Ayuntamiento. E me veñen as multas, entón eu fui falar con don Jesús, e don Jesús do Ayuntamiento do Rosal, o alcalde, dixo que, eran as multas del, que eran da Guardia Civil, que non se foi a cargo. Que non, ele só se foi a cargo do que mandaba o tráfico dali, non? Entón, que lle deu o meu nome e os meus datos todos para me vir as multas certificadas. E ao cabo de poucos meses, chegam a vir as multas certificadas outra vez, as mesmas multas, que as tiñe que pagar. Eu, que me roubaron os cuartos, non? Iba a defender o que era meu. Eu non alterei a naide, nem pejei a naide, ao contrario, eles mesmos me deron a min hasta un puñetazo no peito. E eu non quixen denunciálos, porque como eran as autoridades, me aguentei con eles. E entón, claro, poñen as multas, tontamente, porque eu non me sinto culpable de nada. Do que se me ten moi mala idea que se me está a oír, que me perdone, pero non me sinto culpable de nada, eu defendo que meu. Non sei que lle deu o meu dato, nin o DNI, nin nada. E aquí está como igual, con todos os datos, debo de ser os municipales, aqueles que estaban por ali chulitos, son os chulitos. E agora me veio en outubro, 5 de outubro, me viñeron as mesmas multas, outra vez fotocopias, que os teño que pagar. Que lle parece a usted?